Radio Click, a Europa que enamora. Ola, benvidas e benvidos a Radio Click, Contar e Cantar. Eu son Sagrario Torrado, profesora de alemán, membro do equipo da biblioteca e coordinadora do equipo de dinamización da lingua do IES Arcebispo Xelmírez Zun. Cando o ano pasado se decidiu dedicarlle as letras galegas ás cantareiras e á tradición oral, de contado pensei na miña avoa Dolores. Ela non cantaba nin bailaba, ela contaba historias, contos e romances. De cativa, encantábame sentar coa miña avoa a carón do lume e escoitala contar aqueles contos que ela aprendera de viva voz, pois só fora á escola, segundo as súas propias palabras, para aprender as letras e así poder asinar documentos. É dicir, a miña avoa non sabía ler. Chamábase Dolores Creo González e naceu en 1914. Morreu en 2010, cando tiña 96 anos de idade. Unha fazaña, igual que o feito de ter coñecido ao seu primeiro tataraneto. As súas historias xuntaban a media aldea e á familia enteira para pasar as longas e oscuras noites de inverno a carón do lume e a luz do candil. A nós, ás súas netas e os seus netos, fascinábannos tanto aquelas historias que decidimos gravala. A primeira das gravacións tivo lugar en 1995 no Curral de Arriba, donde ela vivía, en Cespón, Boiro. A gravación realizouna a súa neta Sonia, a miña curmá, cun aparello moi bello que mercara meu avó no mercado de Noia un día de San Marcos. A segunda das gravacións fixena eu mesma, en 1997, un aparello que para a época era moderno. Outra neta de Dolores, Elena, fixo unha escolla a partir de todas as cintas existentes e pasouna a CD. Así que hoxe comezaremos o primeiro de 6 podcasts nos que vos presentaremos 6 historias que adoitaba contar a miña avoa. Empezamos ca historia de Xaquín e Marica, unha peza que imos representar no Instituto na Semana das Letras Galegas a través de 3 membros do grupo de teatro Vaino Dentista e de Manuel Otero Ferrer, como estrella invitada. Que o disfrutedes. Era dunha vez un home que era viudo e tiña un fillo, e unha muller tamén era viuda e tiña unha filha. E un día chega allá a casa, e ele chamábase Xaquín, e ela chamábase Marica. E chamou: "Oi Marica, estás na casa? Pode entrar un amiguinho?" Xesto Xaquín entra adentro hasta chegar á cociña. "Moi boa noite, Marica." "Ola, Xaquín, e viñestes? Desde que non te vin as fillas, moi falado te fixeches. Pasa ali para atrás do lume." Está un pouco sentado, mentre vou berrar a filla e dala cena ao jando. "Antonia, Antonia Malorraio, che rompera os fociños. Trai o mando de erva seca para darlle aos becerriños. Que condanada de vaca, veño ao diable que a leve. Pegou un couso moi grande e non sei se a min xa aparece. Eu vouche alumbrar, Marica. Non, Xaquín, está sentado. Vou volver berrar á filla a ver se ven de contar. Antonia, que estás facendo? Como chega a ir buscarte, un raio partón no Beiros se de minas de acordarte. Ten máis paciencia, Marica, non seas tan apurada. Có mellor está o merlo enseñándolle a bicada. Xaquín, déixame de contos, de merlos e de bicadas, que val máis criar becerros que fillas mal educadas. Marica, ti foches moza. Fun certo, das ben honradas. Si, muller, si, pero daquela tamén se cosían fabas. Daquela, meu Xaquinciño, non había mozas rapadas, nin saias pola rodilla que parecen meigas enganadas, nin se bailaban parcheles, nin upas, nin as antoñas, nin pintábamos a cara que parecen carantoñas, nin salíamos á porta sin luz unha noite inteira. Marica, eu ben non sei, co candil ben se levaba, pero ao adormecer os vellos ben sabes que se apagaba. Mira, vouche dicir ao que veño, co tempo logo se pasa, que xa son as 10 da noite e trae a chave da casa. Ben sabes que teño un fillo, que é guapo como unha estrela. Veñoche pedir a filla que se quer casar con ela. Ai, Xaquín, dase pa torta, xuro-cho a palla do millo.
Non criei a miña nena para o baldraján do teu fillo. Ben sabes que ten boleiros, que seu pai, Dios lhe perdone, lles donou a súa morte aquel sí que era hombre o home. O meu farruco do trobo, o meu amiño querido, aunque durara 100 anos, non o deixaba do olvido. Xa podes marchar da casa, levar a filla na levas. Ti queres me deixar sola no medio destas paredes. Cala, marica, non chores, que non sabes o que eu digo, que é mellor casar os fillos, e ti casaste comigo. Ti terás 70 anos. Ainda o fago para xaneiro. Eu cumplín 71 o 23 de febreiro, pero encontro-me robusto do corpiño e da fala, que se Dios nos dá unha filla, teño forza para enseñala. Ai, Xaquín, ti di las cousas de tal xeito e tan bo modo que mesmo me estás poñendo convencidinha de todo. Marica, dame unha aperta. Ai, Xaquín, que moda é ese? É mellor casar a xiña e non fagamos que nos pese. E da boda dos rapaces, non falemos nada deles. Primeiro casamos nós e despois casarán eles.